Estamos, despois da Constitución, nunha executiva que vai a definir unha serie de actuacións políticas que chegan a Galicia nun dos momentos máis decisivos da política galega nos últimos tempos. A situación na que nos atopamos requiere de nós, dos socialistas galegos, unha análise profunda e, sobre todo, requiere de nós unha serie de propostas e solucións que veñan a suplir o que é a situación na que se atopa Galicia despois de 3 anos, o 16 deste mes, creo que hoxe, fai exactamente 3 anos de goberno do Partido Popular. O Partido Popular e Feijóo colocou a Galicia en estes 3 anos nun dos escenarios que nunca pensaríamos e que creeríamos sempre que non iba a chegar. Mirade, esas mentiras que ven reflexando o Partido Popular ocultan dous datos fundamentales, que na nosa economía Galicia está moito peor que o resto de España. Ese discurso permanente de que manteñemos elementos diferenciales positivos, eu só quero darvos algúns datos. Primeiro, no ano 2009, Galicia mantiña un crecemento o 25% por riba do resto de España. No ano 2011, Galicia decrece o doble que o resto de España. Esa mentira repetida unha mil veces por a dereita de que aguantamos millor é unha mentira que temos que conseguir que os cidadáns sepan como un elemento máis de diagnóstico. En segundo lugar, 3 anos despois, Feijóo convertiuse no presidente do paro no noso país. Acadamos cifras que, desgraciadamente, son históricas. 276.000 mulleres e homes que están en desemprego e, o máis importante, están en desemprego e no ano 2012 vamos a incrementar entre 45 e 60.000 desempregados máis na nosa comunidade autónoma en unha rendición sin condicións de un goberno galego que xa nin ten sequera fala de reactivación económica nin de políticas de emprego. Datos estruturales que nos teñen que preocupar moito a todos en esta executiva. O índice de produción industrial de Galicia, elemento troncal para o desenvolvemento de calquer país, debeceu 4 veces máis en Galicia que no resto de España. De un menos 2% a un menos 8%. E fronte a todo isto, ademais, as políticas sociales que manteñemos en Galicia sufren un recorte de 1.200 millóns de euros que coloca a sanidade pública, a educación pública e a dependencia a coloca en unha situación límite. Hoxe algún medio de comunicación fai un análisis que, por favor, vos pido que reflexedes ou que analicedes entre todos. Cerca de 1.000 sanitarios menos en Galicia. 1.000 sanitarios menos en Galicia, donde o seu presidente dice que a sanidade non sufre ningún tipo de deterioro. Ante este escenario que se presenta en Galicia e que temos hoxe, veñen unhos orzamentos galegos que son falsos de raíz. Orzamentos galegos que se aproban fai escasas datas, pero que veñen a reflexar un crecemento para Galicia do 1,1%, cando todos sabemos que vamos a decrecer 1,5% menos. E fronte a todo eso, nos plantexan tamén en España unhos orzamentos que en este momento están en debate e que vamos a enmendar, que para Galicia teñen dúas particularidades que eu me atrevería a chamarlle dúas crueldades. A primeira crueldade, nos dibuixan un escenario inversor en infraestructuras completamente enganoso, donde vemos con claridade que son inexecutables. Tramos enteiros de inversións no AVE con partidas de 700 millóns de euros, donde técnicamente é imposible licitar máis de 200 millóns de euros. E donde vemos que
en todas as partidas de política social abocan a Galicia a unha inversión de 43 millóns de euros que aboca a sanidade, a educación e as políticas de emprego a unha situación literalmente imposible. Vemos que casi 4 meses despois, o mesmo presidente de Galicia e o mesmo goberno galego que pedía a reunión do Pacto do Obradoiro cada fin de semana, sigue sin reunir o Pacto do Obradoiro. Porque lle están ocultando a este país o seu compromiso cas inversións reales. Nos lle pedimos no seu momento convoque dunha vez o Pacto do Obradoiro e dígalle a Galicia cando vamos a ter as infraestructuras viarias do AVE. Pero, en todo caso, permitídeme que faga unha especial incidencia en algo que nos caracteriza a todos como socialistas, como partido, e que nos ten que ocupar. Que reflexan os orzamentos, ademais desas datas, desas cifras, reflexan que, ademais, quere o goberno galego darlle cumplida conta a unha proposta do Estado de reducir 10.000 millóns de euros en sanidade e en educación. E iso que parece que lle reducen e non lle van a reducir a nadie, xa ten cifras en Galicia. En Galicia, en sanidade, van a reducir 500 millóns de euros máis. Que hai que sumarlle os 500 millóns de euros que xa nos acaban de retirar. Iso significa colocar ao borde do colapso a situación sanitaria do noso país. Pero, fronte a isto, xa descubriu unha fórmula o presidente da Xunta. Lle pide colaboración aos ciudadanos. Curiosamente, lle pide colaboración aos ciudadanos para liquidar o sistema galego de saúde. Cando eu creo que temos que facer ao revés. Os ciudadanos lle teñen que pedir colaboración ao presidente para que non liquide o sistema galego de saúde. Non podemos caer na trampa, compañeros e compañeiras. O problema da crise en Galicia e en España non é nin a sanidade nin é a educación. O problema da crise é un goberno incapaz de reactivar a economía do noso país. O problema é un goberno que está sacando as pedras maestras dun modelo de futuro como é a innovación, a educación, o coñecemento, o I+D+I e o blindaxe das políticas sociales. Por iso que despois falaremos deso, eu lle pedín ao secretario de Política de Sanidade, a Miguel, a convocatoria urxente que faremos esta semana do Grupo de Traballo da Sanidade para explicarlle alto e claro a este país que nós non vamos a permitir que se aplique unha receta ideolóxica de desmantelamento da sanidade pública para solapar o problema real que ten Galicia, que é un goberno cos brazos caídos, que renuncia ás políticas activas de emprego, que renuncia á sociedade do coñecemento, que renuncia á innovación e que deixa en mans dos mercados os elementos e os dereitos básicos de Galicia. Está claro que lle vamos dicir alto e claro a Feijóo. Non aceptamos fórmulas de copago. Non vamos a permitir en ningún momento que se empece a desmontar o sistema do Estado de Benestar cando son incapaces e lle teñen medo a aplicar recetas ao sistema financiero ou a outro sistema como é o sistema de políticas de emprego. Hoxe xa sabemos outro detalle. Sabemos que lle van a recortar a educación galega entre 150 e 200 millóns de euros en estas políticas de recorte que van a aplicar dos 10.000 millóns. E esas modalidades de deteriorar o ensino público tamén llevamos a plantexar claramente que non é un modelo que acepte o Partido Socialista. Sin sociedade de coñecemento, sin innovación, sin blindaxe de políticas sociales, non hai futuro neste país. En dependencia, só queremos dicir un detalle. Xa son máis de 50.000 mulleres e homes que están esperando por as políticas de dependencia que nin se lle atende, nin se lle di cando se vai atender. Eu recórdolle que o Partido Popular, cando nós tiñamos 16.000 personas en esta situación, dicía que a situación era imposible. E fronte a isto,
se recortan as políticas de axudas domiciliarias nos nosos concellos, de maneira que se deixa na máis absoluta soedade a todos os homes e mulleres que necesitan políticas sociales e se quere culpabilizar os concellos de que son eles que nas teñen que dar ao mesmo tempo que se lle están retirando os recursos municipales. Hai outro drama que teñen os orzamentos. Se recortan 150 millóns de euros en políticas activas de emprego, que se ven unindo a todos os recortes que se viñan facendo hasta esta data. E ao mesmo tempo se une a algo que quero reflexarvos a todos como membros da Executiva, que é a unha reforma laboral que só leva un camiño: máis paro, menos reactivación económica e máis dificultades. Permitídeme que lle recorde a toda a Executiva que as maiores movilizacións nas 7 grandes cidades que se teñen celebrado nos últimos anos se dá na manifestación do 29 por a reforma laboral. Xa hai un número elevadísimo de galegas e galegos que non só saben que este goberno non lle vai a resolver os seus problemas, senón que expresamente manifestan que non están de acordo cas políticas laborales deste goberno. Rapidamente, recordarvos a todos que o problema da crise en Galicia non está na nosa sanidade, na nosa educación. Está, entre outras cousas, no sistema financiero. Está en que este goberno non quere impoñerlle un imposto á banca como propuxo Andalucía e como propuxo Extremadura, que solamente ese imposto á banca, que nunca repercutiría nos usuarios, xeneraría máis do doble da aplicación de un copago farmacéutico a todos os homes e mulleres deste país. Por iso que eu quero rematar pedíndovos a todos que hoxe temos que comenzar de novo un traballo en esta nova Executiva donde temos que asumir que en Galicia unha parte moi importante dos homes e mulleres xa saben que o PP non lles vai arreglar o problema. No naval xa saben que non hai taclís, que non hai dique flotante, que non hai centro de reparación, que non hai políticas de que incentiven o naval. No mundo leiteiro xa saben que non hai grupo lácteo galego. Os nosos gandeiros saben que non hai axudas contra a seca, que pecharon máis de 2.500 explotacións. No sector acuícola xa saben que non hai plan de acuicultura. E no sector eólico xa saben que non hai plan de recuperación ou plan eólico. Por iso que a nós tamén nos empeza un tempo novo. Empeza o tempo de propoñer solucións para Galicia. Empeza o tempo en que todos nós, a través de cada unha das áreas que compoñemos, empezamos a traballar no novo calendario. E esa é a clave desta Executiva hoxe. Poñer en marcha todos os elementos de coordinación para que cada área analice e faga propostas concretas para sacar adiante este país. Non vamos a perder o tempo xa en descalificacións de un goberno que todos os días se descalifica solo. Non vamos a perder tempo en un goberno que xa está máis atento aos seus líos internos e a apagar os lumes que ten dentro do seu partido e do seu goberno que a resolver os problemas dos desempregados, dos pacientes, do mundo agrario e do mundo do naval. O escenario económico é complicado. O escenario social é moi complicado. Pero en esta Executiva non temos ningunha outra prioridade máis que empezar xa, urxentemente, a construir esas alternativas políticas para aqueles centos de miles de homes e mulleres que están esperando por nós. Vos recordo que a clave, o principal obxectivo que lle temos que transmitir a Galicia radica en decirlle que existe outra maneira de facer as cousas, que existe un xeito de cambiar o modelo económico do noso país, que se chama máis ingresos, que se chama novo modelo de fiscalidade, que se chama impostos ás grandes fortunas, incrementos dos tramos máis altos
da renda no tramo autonómico do IRPF, incrementos da fiscalidade ás grandes áreas, incrementos de fiscalidade a quenes contaminan o noso país, reunir eses requisitos e xuntalos para redistribuílo a políticas activas de emprego, a coñecemento, a blindar a sanidade e a educación. En este momento vamos despois a dar conta de como constituímos as novas áreas de traballo, como constituímos cada unha das áreas para alcanzar un obxectivo. Compañeros e compañeras, é que nós, a finales do mes de maio, teremos elaboradas todas as propostas sectoriales que van ser unha alternativa de propostas para o noso país. Tendes cada unha das vosas áreas que, en coordinación cos coordinadores e coordinadoras de área, elaborar ese programa que vai ser o núcleo, o xermo principal de como vamos a dar un programa alternativo á economía, ao empleo, á sanidade, en definitiva, aos problemas das mulleres e dos homes deste país. Nós sabemos facelo e vamos a facelo. E nós temos que dedicarnos a que, mentras outros están en problemas internos, nós estemos nos problemas dos homes e das mulleres deste país, que ven como o presidente da Xunta o dixo claramente: isto non ten solución. Dixo claramente que non só non ten solución, senón que non volveu a abrir a boca cando se recortaron as políticas de empleo, de educación, de sanidade, ou cando ve tranquilamente como non hai unha sola medida para defender os sectores estratégicos de Galicia. Por iso que eu quero agradecervos a todos a vosa dedicación. Vamos a poñernos, temos un calendario que ten que demostrarlle ao Partido Popular, pero sobre todo a Galicia, que nós estamos preparados para dar unha alternativa de goberno a este país. E que no calendario electoral, ese calendario electoral intermitente, donde o goberno galego dice primeiro outubro, despois marzo, despois outubro, e xa non sabe moi ben cando dice, que o poña cando queira. Que, dende logo, cando está asumindo que non é capaz de gobernar este país, que cando el considera oportuno, que convoque as eleccións asumindo o fracaso estrepitoso da economía de Galicia, das políticas de emprego e das políticas sociales. Nós vamos a estar preparados. E para prepararnos, nós, esta Executiva, somos os responsables de poñer a punto todas esas propostas que tuvemos no Congreso, nas conferencias políticas, todas esas propostas que constituyen un programa para demostrarlle a Galicia que outro modelo económico con garantía para políticas sociales é absolutamente viable e que o podemos facer. Así que moitísimas gracias a todos.